Que tal? Son Miguel de Lira, son actor, nun sentido máis amplio son cómico, porque os cómicos ás veces tamén nos encargamos de aspectos da creación. Eu nalgúns dos proxectos nos que teño colaborado, tanto en teatro, cine ou tele, tamén me implico na medida en que podo nos procesos de escrita e creación do proxecto. Por eso creo que a expresión cómica ou actor cómico é máis completa. Hola, eu son Sandra Montes e son axudante de dirección, directora de casting e tamén, bueno, que decía Miguel, dirixín series e aparte tamén en pelis, pois tamén me gusta implicarme no proceso de creación, sobre todo en canto a interpretación actoral, que me encanta. Realmente todo o proceso de búsqueda como directora de casting, non? A hora de buscar personaxes empeza cando me dan o guión, non? Cando un director me chama para decir, bueno, quero facer esta peli e quero que me fagas o casting. Entonces tratas un pouco eso, de ler ese guión e de falar moito con el para ver que é o que busca. Hai en casos en que os castings se fan en cine máis habitual, según en que personaxes, facer o casting cos directores. Entonces iso é un traballo, digamos, para min máis cómodo, porque está ali tamén para velo. Outro é como máis responsabilidades, pois a ver se lle gusta máis ou non. Nas series, por exemplo, non pasa eso, o sea, eu fago casting sola e despois eles ven e confían en min e tal. Entonces hai que ter moita información sobre que é o que busca o director e cal é o tono que lle quere dar a ese personaxe, non? Entonces, a partir de aí, pois mándaselle depende como sea o sea, se por exemplo para facer un prota así que se suele mandar o guión para que o lea e tal, e se non o que se fai é darse unha separata, que é unha secuencia que sea máis ou menos representativa do que é a historia, para que a lean, igual unha descripción do personaxe. E despois tamén hai outro tipo de proxectos ou de directores que non queren que os actores teñan ningunha información. O sea, como quero que veñan para facer unha entrevista, para ver como é, entonces eu voulle contando como son como é o proxecto e a partir de aí facemos unha proba. A construción dun personaxe creo que o máis importante é entender que é o que se vai interpretar, que é o que se vai facer. É moi importante tamén o tono, eu creo, en canto a iso, non? O tono no que se quere contar unha historia, o sea, é moi importante, máis alá dos produtores, falar co director, o sea, eu máis ou menos nas pelis, inda que si me involucro directamente no que é na dirección de actores, é moi importante saber o que o director quere contar e como quere contar. E moitas veces é certo que tampouco cando se empeza un proxecto non está moi claro, sino que se vai construindo, é moi importante para a creación de personaxes, eu creo ese previo de ensaios, non? Para poder facer unha aposta en común de todo o que se quere e as cousas nas que se están de acordo e as que se ven de outra maneira, que a veces eso vai cambiando, non é, digamos que non hai nada pechado de inicio, eu creo na maioría dos procesos, ou esos son os máis interesantes. Estamos, ensayo, acción. Ya! Canto máis se poda ensaiar, vas ter máis información tamén para a construción do personaxe, porque aí xa estás poñendo movimento, voz, expresión, xa empeza a vir o vestuario, o maquillaxe, bueno, todos os elementos que poden conformar que ese personaxe sea o necesario para contar ben esa historia, non? Quen coordina o tono, o estilo, a historia que se quere contar sempre é quen a escribiu, quen a creou, quen a vai dirixir. Nós, unha vez que te incorpores e teñas máis información, se eres unha... Bueno, hai perfiles tamén de intérpretes máis creativos que nos queremos implicar na historia que contamos. Eu non son moito de ir polo guión, teño incluso fama de andar mexendo sempre un pouco, metendo a mano. Pensando en algúns dos camiños que eu teño recorrido en traballos con distintos directores ou distintas propostas, podo ilustrar con algúns exemplos. Fixen unha película con Alejandro Marzoa
que é un director de Vigo que se formou en Barcelona, que el foi facendo unha serie de curtas durante anos, eu sempre actuaba nas súas curtas, e eu tiña a sensación de que o personaxe íbase facendo cada vez máis con distintas aristas. A arista máis entrañable, a máis violenta, a da amizade máis esquiva, as relacións con uns con outros. Entón, para cando fixemos a longametraxe, o personaxe estaba feito. Manuel. Esta canción era la preferida de Lucía. Ay, lo siento, Manuel, la quito. Por exemplo, con Quique Otero, cando fixemos Krevinsky, tamén tiñamos bocetos de personaxe, aspectos, caras, referencias, tiñamos cousas os dous en común, pero como os dous fixemos o guión, moitas veces, según estábamos facendo o guión de Krevinsky, eu xa casi xa lle iba medio actuando ou interpretando posibilidades que podía dar para determinadas escenas, a él se iba gustando, mola ese careto, o sea, ou mola ese tal, e xa íbamos fijando en guión. El tamén, nas cousas de guión, propoñía escenas que eu dicía, que iso é moi difícil de interpretar, o sea, iso é... Entón, xa tiñamos, por eso o guión xa chegou moi maduro para cando tuvemos que facer a peli, porque xa íbamos previamente preinterpretando logo. Ahora, si no le importa, tengo que cambiarme de ropa. Claro que no me importa. Es más, si quieres, yo te ayudo. No. Ay, pare, por favor. No, suélteme. Pare, capitán. É moi importante os distintos procesos de creación, e aí, nese fervedoiro, que é onde ten que estar aí é onde está a materia prima, o personaxe, e cerrar o personaxe ben dispois. Eu doulle máis importancia a como chegas para contar a historia, non? Sí. Por falar tamén de teatro, nós a veces construímos moito sobre a nada. O último espectáculo de Chebre, en Eroski Paraíso, construímoslo nunha especie de teatro documental, teatro documenta, que se define un pouco hoxe en día, que é que nós partimos dunha idea moi básica, que é a transformación dun espacio, dunha sala de festas a un Eroski, ese lugar. Entón, investigamos, documentámonos para crear todo o texto, que a xente que traballa no Eroski, que a xente que construíron o Paraíso, distintas etapas, fomos creando uns personaxes a medida segundo o que nos íbamos encontrando no noso proceso de documentación. Os personaxes fomos creando en base a improvisacións co material que tiñamos. Pois cando estábamos en Mareas, que foi cando empecé a dirixir, MacGregor, que era o director que estaba o primeiro director que da serie, pois decíame, mira, os actores son como un piano, teñen teclas e todo depende de saber a que teclas tes que tocar para que se movan. Entonces, un pouco, a hora de dirixir, eu sigo facendo un pouco eso, en función de quen teña diante. Eu creo que é todo un proceso como moi intuitivo e tes que saber onde lle hai que tocar o actor que tes diante. Non é o mismo se é alguén profesional ou nos castings, por exemplo, hai moita xente que ten moitas tablas que se pon moi nerviosa, entonces é moi importante tranquilizalos, o sea, usar todos os recursos que tú tes para que el saque todos os recursos que el ten. No caso dos nenos, por exemplo, ou de actores que ás veces tes que buscar, pois eso, unha señora moi maior ou uns rapaces que teñen, pois eso, nenos ou que teñen 16 anos e que non teñen experiencia nin recursos dos que ti lle podas falar interpretativos e que te entendan, é importante, pois, outra serie de exercicios, o que decía antes con este neno, por exemplo, exercicios de respiración. Nós non respiramos igual pois cando choramos, cando estamos contentos, cando estamos nerviosos, e digamos que ao final non hai un único camiño para chegar á meta, non? O sea, podemos conseguir o que queremos do actor que hai aí chegando de formas moi distintas, non? E, pois eso, por exemplo, tamén os exercicios de centros motores, non? Que eu cando traballaba con nenos, nós non andamos igual, non nos movemos igual, pois, se estamos contentos, se estamos tristes, se estamos asustados, se estamos borrachos. E un pouco cos nenos, por exemplo, pois non lle falabas de centros motores, falabas de, tú imagínate que tes un fío aquí, cando vas contento e decidido, tes un fío que tira por ti aquí, non? Entonces vas con máis decisión, ou o que era máis asustado, todo o contrario, tú tes un fío que tira por ti para baixo, entonces eres máis acobardado, máis tímido, e respiras así, facendo, o que facíamos tamén moito era gravar, non? Un mismo texto, con respiracións distintas e usando centros motores distintos, e o que eles vían que o que transmitían era unha cousa completamente distinta. E do que se trata ao final
uses o método que uses é de transmitir e de que o que te está vendo o espectador crea o que ti estás facendo. Camiños, eu creo que hai un montón para chegar. Hai moitos, e cantos máis camiños se podan coñecer, mellor. Claro. Hai desde os camiños máis sesudos dos métodos, de tipo Stanislavski, que é un pouco un referente. Digamos que interpretar aí consiste meterte hasta máis que podas en profundo no personaxe que vas facer, de tal maneira que as emocións que ti vas ter que interpretar ou sacar nas escenas que se van construir, ese método di que tes que buscar dentro de ti. Por exemplo, hai unha escena de chorar, pois Stanislavski dicía que estaría moi ben que pensaras en algún momento triste da túa vida, emotivo, que cando che morreu teu pai ou calquera outra escena que che provoque xa esas emocións que che van facer que sobreveño o llanto, non? Ese método de Stanislavski despois foi evolucionando en moitas formas. Xa hai quen di tamén, eu tuve, por exemplo, un maestro argentino, Martín Adgemián, que era do método de Stanislavski, tiña un estudio en Buenos Aires, despois en Madrid, etc. Incluso colaboraron con Robert De Niro, xente así, cos do Actor Studios de Nova York, eran como estaban na mesma trela daquela. Martín se dicía, non é necesario para chorar nunha película, se tes que chorar, que recurras ás túas emocións máis dolorosas. Se ti sabes chorar, chorastes algunha vez? Que dicía Martín, ti choraste algunha vez? Sí, claro, eu chorei algunha vez. Bueno, entón sabes chorar. A cuestión é que ti manexes tamén o teu instrumento, o teu corpo, para de distintas maneiras que podas sacar a lágrima sin ter que recurrir necesariamente a eses pensamentos tan dolorosos, vale? Sí, sí. Logo hai métodos máis que están máis cerca do clown, que consiste na entrada naif, o que dicía Sandra antes, de que os nenos non viran casi os decorados, ou cousas que pasan, tes que estar respirando na escena como nós aquí agora, non? É moi importante saber que se está levantando un refacho de vento que está incomodando, porque a planta move, se cae eso. Entón, respirar non só é respirar ti. Vale, estou respirando ben, está me salindo guai, sabes? Non, tens que respirar con todo o que está pasando, co resto dos actores que están contigo, cos elementos da luz, do vento, da escenografía. Pero isto está todo feito con pladur, joder. Es preciosa la casa. Preciosa. Gracias. Estamos muy contentos, la verdad. Y nos salió muy bien el precio. Canto pagades de hipoteca? Bueno, eso no se dice. Pero pagamos más de la mitad de lo que cobramos. Carallo, Josué. Pero bueno, mal poco, ya sabes lo que dicen, que vivir de alquiler es tirar el dinero. Pues eu vivo na casa de meus pais e non pago hipoteca. O que pasa é que dorme en camas separadas e non hai a festa que hai aquí, pero... Ezequiel, a la cama. Eso, para min, interpretar é respirar ben na escena que estás interpretando. Cos demais, contigo mesmo, e, sobre todo, sendo moi consciente do que estás contando, non? Iso é moi bonito, ves? Iso é que cando eu busco un casting, cando eu fago un casting e vexo unha persona e digo, este respira. E hai outros que están constreñidos, que é eso, que a veces temos demasiada información e estamos demasiado concentrados no que sabemos e ao final non respiramos. E ao non respirar non transmitimos. E ese é... Hai unha cousa que é o de dar os pés, que se fai moito cando interpretas, hai un texto e ti acabas o teu diálogo, tes un pé, probablemente unha última palabra, e aí empeza o outro actor. Eso é moi importante para que os cámaras ahora pinchen aquel ou aquel. E na sensación de dar pés, eu sei que hai actores e actrices que son moi dir o pé, que se di. Entón, se non lle sona esa palabra que é o pé, non empezan eles. E ao mellor ti non lle destes ben o pé porque te esquecestes exactamente desa palabra, pero se estás respirando na escena, o pé moitas veces xa son os golpes de intención. Xa, incluso pola forma de falar,
se eu falo ahora e quero acabar a frase, queda claro que acabei a frase. Claro, se non te metes ben ao personaxe, estás máis pendiente de como estás actuando ti, estás máis pendiente, por tanto, do actor, lo? O que pode pasar moitas veces é que vas desacompasado, o sea, o que estás dicindo, o que estás facendo, o que realmente teria que ser, van en tres ritmos distintos, non vai ben ecualizado, lo? Entón, ao mellor, pois pode pasar que estás dicindo unha cousa moi pausada, e tes moito parpadeo, ou tes os labios, ou tes o corpo mal colocado, porque estás pendiente de salir ben na cámara, estás demasiado pendiente das cámaras en vez de estar metido no personaxe. Canto máis te podas esquecer de que hai cámaras, por moito que ahora estemos mirando para elas, pero canto máis te podas esquecer deso, ou de que hai público, a non ser que sea unha proposta de tipo distanciamento brechiano de Bertolt Brecht, que xa rompes a cuarta parede e falas co público. Aí tens que mirar ao público de verdad. Se miras ao público, miras ao público. E se non tens que miralo, non tens que miralo. Que as cámaras é igual. Sí. O que non podes estar pensando na cámara, pensando en si tes o cu gordo ou si tes a chaqueta mal posta. Tens que eliminar todo tipo de resistencias do actor e de incomodidade para poñerte ao servicio do personaxe e ensamblarte con ele. Eu creo que aí é claro, facer que fluya, porque a veces técnicamente é moi complicado tamén conseguir isto, porque igual estás aquí, tens que estar nesta silla, pero esta silla tens que sentar deste lado, porque xa si te sentas para outro non che dá a luz ben, e ten que parecer que estás na distancia xusta, pero non se pode notar que tamén son sí, as marcas moi de cine, por exemplo, que en cine ás veces as marcas son moi exixentes ou moi esclavas, porque poñenche igual é un plano moi corto, un primeiro plano, un plano cortísimo, e tes aquí un palio de luz para que che pegue ben a luz na cara, que che está molestando realmente, tes bastantes incomodidades, ti tes que obviar todo eso, esquecerte deso no momento en que tes que dar o momento do plano, en que tes que botar a bágoa, se é de chorar ou a emoción do que sexa. E ás veces aí eu creo que é dos retos máis grandes que temos os actores, porque moitas veces, por poñer un exemplo, en Krevinsky, eu vía un momento de moita emoción, vía unha tía cantando, Patricia Lorenzo, que fai de Loli Marlene, eu vou camiña a Virxen ilumínase, eu miro para a Virxen, sempre que se ilumina a Virxen pasa algo, o meu personaxe sabe eso, é intuitivo, mira para ali, hostia, reconoce que a tal Loli Marlene ve a señal da Virxen como se fora un milagro, e automáticamente venlle todo o bagaxe da súa memoria, porque era unha nena de infancia, eles están perdidos, etc. E só ten que decir Loli, pero ese momento de decir Loli, con toda unha verbena detrás que están bailando, figurantes, todo nunha carballeira de noite que facía frío, o sea, dar que a concentración e a emoción, esquecerte de todo eso para que ese Loli sea auténtico, bueno, pois aí é onde está un pouco, creo que unha das claves de difícil. E xa solo aislarte, non? Xa solo non no momento, porque no momento hai silencio, está tal, pero antes dese momento de que vayas facer o Loli, de todo ese proceso, estou eu berrando, a ver, a bailar por aquí, estos por aquí, a ver, estos pasan para aquí, estos para lá, entramos os de sonido, medimos, non sei que, a ver o foco e tal, e de repente é acción, e hai que concentrarse en todo eso e ten que salir así. Concentrarse, ser moi disciplinado para ir ás intencións, que se di. A túa intención é esa, e tes que como que tira un dardo a unha diana, non? É igual. É moi importante que non queiras ser outro ti. Si outro personaxe, vas a interpretar outro personaxe, pero non queiras ser ti outro distinto ao que eres, porque iso irá contra das posibilidades de naturalidade, da credibilidade do que vas facer, non? Tamén é interesante reseñar que a veces toca che nunha peli facer un personaxe secundario ou de reparto que ten tanta importancia como o protagonista, o sea, non pensemos que non hai personaxe pequeno. Outro exemplo noso a min pasoume, eu en Mareas Vivas entrara un personaxe de reparto que entraba ao principio solo en 13 capítulos, entraba en 6, e na evolución da serie, da construcción do personaxe, da carencia co público e tal, acabou sendo un protagonista, porque a veces son evolucións. Como hai un tempo de serie, pode pasar eso, nunha peli realmente non, ou nunha obra de teatro, non? Se lles faltaba falar entre elas, home. E que lles faltaba? Esta é unha conspiración, e agora veñen por min. Pero, niña, quen che vai querer facer mal? A ver, quen? A competencia.
Pepe de Maruca. Ala. Outro día estaba masexando cando eu pos percebes. Se días idiota, Beristiño. Pepe da Maruca non é capaz de lle facer mal a ninguén, ó. Se non foi Pepe, foi Teresido. As Morga, eu conto a miña anécdota, despois, do teu punto de vista, eu estaba en Madrid facendo unha función de teatro co grupo Chebre, co meu grupo, estábamos ali no Teatro Valle Inclán, ela chamoume para o casting das Morga, que iba a levar ao cine Ignacio Vilar, chamoume para que viñera a prova, eu estaba en Madrid aí medio enfermo, con fiebre 6 días, lembro, entón, non se me poñía ben vir, pero ela insistiu bastante, Miguel, joder, que eu creo que ese personaxe é para ti, tamén a veces a intuición de, pois, dunha directora de casting. Eu viñera así medio enfermo, medio a contrapé, e igual por vir así tan a contrapé tamén peguei mellor no personaje de Cibrán, porque estaba pálido con gripe. Aí no caso das Morga había como dúas propostas, non? Unha proposta de que os protagonistas foran máis novos e, digamos, un pouco máis na idade que plantexaba a novela, e outra que foran moito máis maiores. Eu creo que ten moito que ver con eso das Morga que cada un tiñamos na cabeza. Eu, neste rollo de que os personaxes tiñan que ter 30 anos, pero claro, eran personaxes de outra época moi curtidos, que desde o meu punto de vista non podían aparentar 30 anos dos actuales, o sea, tiñanse que ver xente que estaba curtida. E entonces aí nese proceso pues tuvemos os nosos puntos de vista distintos, non? O sea, había Ignacio o rollo da xente nova e de apostar por xente nova, por un lado apetecíalle porque quería facer unha peli con, pois eso, ampliar o proceso creativo. Eu vía máis pois a outra opción de xente máis maior, e iso, fomos facendo probas que despois nos castings era o que decías, non é solo tampouco o ben que o faga a proba un actor, é ver como empatan, por exemplo, nas Morga eran esos tres que tiñan que ir xuntos, non teria sentido que fora Miguel con dous novos, nin, o sea, era unha opción ou a outra. Vai no pack, é colectivo. Claro, é colectivo, e pasan todos, o sea, neste caso igual máis, porque a peli son eles tres, pero en todas as pelis teñen que encaixar os personaxes. E, bueno, ao final na Esmorga optouse por a opción xente máis curtida e, bueno, eu penso que foi un acerto. Dentro dos procesos de selección de casting tamén son moi distintos e son para como sea o proxecto, non? Eu recordo, por exemplo, unha peli, A Casa da Luz, que os protas eran 6 nenos, entonces todo o que había que buscar eran nenos que obviamente iban de 8 anos a 14, sí, ou a 15, sí. Non, menos, a 11 creo que eran nenos todos, que eran todos de cole. Tiñan que falar todos galego, que foi un problema moi grave, ahora fui consciente do problema do galego que non era hasta ese momento, que fora tan salvaxe e era unha pasada. Claro, darlle indicacións a nenos non ten nada que ver con darlle indicacións a actores que xa teñen experiencia. E entonces, claro, como transmitirías aos nenos o que querías? Como conseguir que esos nenos mantuveran as emocións? Son nenos, un rodaxe de unha peli son 10 horas, e entonces que os nenos sean capaces de manter esa emoción de cando descubren o decorado durante 10 horas, non se consigue naturalmente. Claro. Hai que darlle tamén pois esos recursos aos nenos para que sean capaces de reproducir de interpretar. Tiñamos moito sol, ahora non sei como se verá na cámara, acabamos de pasar de sol a luz, pero non só o racor nunha peli ou nunha interpretación non ten que ver só cos elementos externos de luz, decorados, tempos de cansancio, senón o racor da interpretación eu creo que é máis importante, porque máis complicado de manter. Máis complicado porque casi nunca rodas en tempo. Así como no teatro, sí, no teatro cando faz un espectáculo o racor é directo, o sea, porque está sucedendo en tempo real, toda a acción, aínda que sea unha peza fragmentada na propia narrativa, que non sea unha cousa de principio, nudo e desenlace, pode ser outro tipo de dramaturgia, pero está acontecendo ali en tempo real. Nunha peli ou nunha serie, joder, moitas veces, claro, todo o mundo
xa se sabe que gravas en función pois das circunstancias precisamente de si vai chover ou non. As meteorolóxicas marcan moito. As meteorolóxicas marcan mogollón, si o actor ou a actriz está disponible para ese día. Bueno, hai un montón de circunstancias que che impiden que o raccord sea directo, por tanto hai que facer un plan de traballo, que Sandra é bastante experta nese tipo de plans, para facer cadrar todo o que hai que gravarlo no tempo en que hai para facelo. Para min é menos importante que o raccord interpretativo, porque si a cousa non fluye cando tú ves a peli e non hai un raccord de situación no momento que está o actor, non o crees, e volvemos ao mismo, todo consiste en que o espectador se crea o que está vendo. Que se creo, que non haba un salto do que fixeches antes da hora, que de repente que pasou. E a chaqueta se a levas abrochada ou desabrochada e a peli mola, a xente non se dá conta, o que pensa na chaqueta. Vou poñer un exemplo que foi moi importante na Asmorga. Na Asmorga, fundamental, e que está moi logrado, además. Sí, era un risco moi grande, porque a Asmorga foi tamén rodada diante para atrás, do medio para, bueno, daquela maneira, en espiral, etc. Ainda foi tamén bastante, porque Ignacio era moi... Querémola facer o máis narrativo posible, pero claro, había cousas que se fan en Ourense, o que decíamos, outras cousas que se facían en Esqueirón. Pero, por exemplo, ainda que había plano secuencia na escena da bodega, que había unha plana con un malambique, que estamos todos borrachos, por exemplo, pero temos distinto grado de borracheira en función do que imos chupando de aguardiente, do alambique, do viño. Entón, esa graduación, esa ecualización de, a ver, o raccord do noso alcohol... Particularmente difícil, encima. Particularmente difícil, porque pode sobreactuar, a borracheira tende a ser sobreactuada. E tiñamos un coach, un compañeiro, Hermel, que el fixo a súa tesis de como influencia o alcohol nas persoas a nivel fonético, a nivel corporal, a nivel físico, a nivel cerebral, etc. Estaba moi ben, porque tiñámoslo ali sempre, e nós, antes de facer a escena, sempre lle preguntábamos a Hermel en que punto estamos de alcohol. E tiñamos unha tabla de 0 a 3, medio, 1 e medio, ascendendo, baixando, en función se bebéramos ou non. Tiñamos toda esa historia, e sempre Hermel dicíamos, el dicía, estamos en 1 e medio baixando. E nós, como xa fixéramos un traballo previo con el, o que significaba 1 e medio, xa os tres xa nos mirábamos, ok, 1 e medio, vale, e xa, e de feito íbamos intuitivamente, ou dicíanos 2 e medio subindo, hostia, eso xa empezaba a ser un peido considerable, entón xa nos poñíamos, xa te poñías un pouco máis, e despois ves a Asmorga, e iso está moi ben, porque podíamos estar un pasado, outro quedarse corte. Son tres encima, que van no mismo punto, máis ou menos polo que beben, claro. Estamos os tres en raccord. Despois tamén a diferencia, non? De que se está rodando en planos, sobre todo en cine, en planos máis xerales ou en planos máis curtos, non? Que tamén é distinto, cambia a interpretación. Tamén o cine moito máis que a tele ou que o teatro, o cine é a arte de saber esperar, dicía Fernando Fernán Gómez. Moitas veces estás nunha rodaxe esperando un mogollón de tempo, e fixos o plano xeral, empezou a chover, para cando vai o teu plano importante da peli, ao mellor pasaron horas, ou incluso días, e ti tens que ter ese momento, tens que ter a mesma enerxía para o momento importante que é o que despois vai sair nas pantallas de cine, non vale que estaba tan cansado que por eso me saliu mal, é un pouco esclavo. A ver, non... É un oficio moi bonito, pero tamén ten as súas cousas, sí. Sí, despois que tú queres facer ese momento tal, eso que dices, bueno, ahora tócame a min, vou con calma, pero non, temos o espacio entre unha nube e outra nube, e é como, veña, Miguel, rápido, veña, venga, estamos todos listos. A tensión que hai a veces, sí. Claro, entonces é como unha tensión. Bueno, é interpretar. É un traballo colectivo que, donde, sí, meterse, relaxarse, e traballar ben, respirar en equipo é fundamental, non só os actores, sino en todos, non?